silencio, por favor. Gracias. Ar, carallo, que hai aquí montada. É lo que venden aquí. Que venden? Que están rodando unha película. Ah, perdón. Que é un concurso de carrilanas. Non, é unha película. Están rodando unha película. Hai unha película. Pa a televisión de Galicia non é que non vexo a Morris. Non é? Non, non é. É unha película... Amiga, é unha película para Hollywood. Para? Hollywood. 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 Venimos de Hollywood gravar aquí a cos peitos. Polo clima, a mellor. Pero... Espera. Espera un momento, tú non eres Mari Carmen? Mari Carmen son eu, sí. Por qué? Para. Ti non eres... Jessie? A mesma. Ai, Dios mío. Moito cambiastes desde a escola. E por que o dis? Non, porque ti eras... Eu era... Eras das listas. E sigo sendo das listas. Ademais, era a escola de perrucaría, non había que estudiar moito. Home, non había que estudiar moito. A mí levoume 5 anos, acabar os estudios. Ai. Cada un... Sabes que pasa? Eu penso que Deus Dime. non te chamou a ti, sabes, para iso da perruquería, porque Non me os pelos chamou. que me levas... Mira quen falou de pelo, claro. Sí. Tampouco che chamou a ti Dios polo cante, por exemplo, estuvestes un ano nunha orquesta. Sí, porque claro, na orquesta... A orquesta chamábase El Combo Jamaicano. E claro, facíalle falta unha... Unha que? Unha rubia. Unha rubia. E ti, a que viñeche, que estás aquí, que faz? Estás curioseando? Que tal? Dime. Que si estás aquí curioseando, que estás a facer? No, veño do súper de facer as compras, porque o meu marido agora meteuse flexi vegetariano. O que? Sí, flexi vegetariano, meteuse el. Que non come carne, non? No, comea. O que pasa é que nada vai comprar. Mándame a min ir comprar a carne, el despois xa... Pois o meu home... E a ti? Que faz aquí ti? Nada, é que o meu home traballa na película. Ai, o teu marido traballa aquí na película. Sí. Ai, que ben. Sí, e Spiderman a parte 2. Que guai, que guai. Sí, Eu que lle levo os cafés, a mellor, ou algo. Ai, non. Non, meu home é Spiderman. Bueno, non está mal. Non, a ver, non está mal. Vamos a ver, é o protagonista da película, como non vai estar mal? Bueno, dis ti, que é o protagonista, dilo ti. A ver, se a película chamase Spiderman e meu home é Spiderman, enténdelo. Que ten que ver o nombre? Que me estás dicindo con eso? E como se chama o combo dominicano? Combo dominicano, que hai de dominicano aí nesa orquesta? O ron. Que miras así. E bueno, teu home... Por que tes home, iso é verdade, non? O meu home? Sí. Onde anda? O meu home tamén está na película. Ai, sí. E que fai? Ele é o que está por riba de Spiderman. Ai, a ver, non hai ninguén por riba de Spiderman. Dilo ti, o meu marido. Sí, ele está... Ele é máis que Spiderman, ele é o doble de Spiderman. Que é o dobre de Spiderman. O doble, sí. Porque non quixo ser o triple, Claro. Que si non... Claro. Pois,
O meu home ten que andar, vamos, por aquí, porque me dixo que saí un momentiño así, que sabe, está nos teu home ten camerinos. que andar? Sí, ten que chegar xa por aquí. ¿Qué tal? Hola. Dios mío, está tomando medicación ou algo. Que te parece? Ay, qué guapísimo, mira, mira tú qué cara. Que guapo, dilo ti. Porque se fora tan guapo non lle poñían a máscara. Mira, amor, ela é Mari Carmen. Mari Carmen. Mari Carmen. Ah. Sí, a miña amiga da escola, da que che falei moitas veces. Sí, Mari Carmen. Sí. Hola, Mari Carmen. ¿Cómo estás? Amor, que fas? ¿Non era esta que era medio parva? Ai, que vergonista, É que me meteu un tío. No, no. Mira, sabes que pasa? Que O que vai a cortisona, verdad? Ai. Que está hinchadísimo. Xa, e os grelos. O seu home está traballando na película de sí? dobre de acción teu especialista. Ah, entón... Terá que estar forte, non, o seu home? Terá que estar forte. Eu pa ter este corpo 2 anos de gimnasio 12 horas ao día. 2 anos, 12 horas, Dios multiplica. mío, claro. Ahora entendo a túa cara de amargada, claro. Chegaba a casa e nada, ai, Dios mío. E pregúntome eu, así falando do tema, teu home vai ao gimnasio algún día? O meu home vai ao gimnasio, vai todos os días ao gimnasio. Ás veces hasta entra, Ai, que sorte! Sí, el vai, sí. Sí. Moi ben. Ven aí. Shake, Onde? shake, shake, Sinora, shake your body line. Shake, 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 Sinora, shake it all the time. Work, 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 Sinora, work your body line. ¿Qué tal? Hay un follón ahí montado aquí, ¿no? Ya. Vaya jaleo que hay. E logo esto, que volveu, Feijóo de Madrid o que? No. Pasoulle como a Roberto Vilar, cepillaron por aí. Que? No. Ah, é unha película. Sí. ¡Ostras! Pues va a funcionar. ¡Hombre! Spiderman contra la sirenita. Esto funciona seguro. Esto funciona seguro. Bueno. Pepe, Dime. acordaste da miña compañeira Jessie? Hola. Acordaste? Pepe! ¡Ah, sí! Ah. Ay, ese a que morreu. No coño! Ah, no, outra, sí. Agora. O vela sí. Claro, sí. Se na vexo, non me acordaría de usted para nada, pero o vela. oíste xa? O vela sí. Pois resulta que o seu marido está facendo a película de Spiderman. Aquí está grabando. Muy E bien. xa lles dixen, Levo o traxe perfecto. Se Sí. vai de Spiderman, perfecto. xa lles dixen que ti tamén faz de Spiderman. ¿Eh? Que ti, Pepe, tamén faz de Spiderman na película. Claro, sí, non? Spiderman do Amaraña. Do Homaraña. Eu fago do Homaraña, bueno, gustaríame máis facer do Home Cobra. Pero bueno, non pasa nada. Sí. Ah! Perdonen que son moi despistado, levo unha hora buscando chaqueta, non sei onde deixei, ao Sí. final xa aparecerá. Si, xa piscoita, pois o seu home fai de Spiderman e ti non vas ser menos, porque ti faz do seu doble. Era o doble, Pepe. Que tal? Pepe!
O doble. O doble, sí, sí, sí. Encantado de coñecelo. Hombre, logo. Admiro moito o traballo dos especialistas. E eu. Para min os especialistas sin desmerecer aos médicos de cabeceira, pero o especialista... Hombre, Pepe! especialista de capó, pero que anda ao volante é o médico de cabeceira. Pepe. Ahora, pois tes que ir ao especialista. Por exemplo, doiche un oído, hai que ir ao odontólogo, non che queda máis remedio. Pepe, o especialista eres ti. A especialista sou Sí, eu. porque ti fas do doble de Spiderman, do superheroe. É que, perdone, que non me acordaba, é tan reciente a cousa. Que non me acordaba. Sí, o doble, sí. Vostede fixo algunha vez de... Sí, eu xa fixen de super... Sí, Eu fixen de doble para moitos, para superheróis. De cales? Para este, bueno, Superman, Ah, Sí. o outro, Super Piñeiro, bueno, todo. No caso de Super Piñeiro non era o doble, era o triple. E despois fixen unha película para a Televisión de Galicia Sí. que fixen eu de Thor. de Thor. Era Thor en Galicia. Tractor. Bueno, vou. Director. Hola, director. Hola, boas. Un segundo, estamos... rodamos. Sinto moito, Mike, pero... Mike. Por... Mike, claro, Mike. Chámase Mike. Ai, perdón. Mike Wellington. Mike. Mike, Tamén pois... miña Mike, tamén se chama Mike. Dígame. Director. Non podemos rodar por agora, Mike, porque non chegou o teu dobre. Como? Vamos a ver, se ten aquí, director. aquí. Está aquí, chegou. El fixo un montón de cousas. No, Sí, son eu. vostede. Sí, o doble. Sí. Sí. E que hai que facer? Moi sinxelo, Sí. o de hoxe moi sinxelo. Mira, vostede vai estar ali, no máis alto das escaleiras. Ímolle pegar uns tiros, uns cuantos tiros, e vai caer de cabeza escaleiras abaixo. De cabeza, non de cu. Ostras, pero Pepe, eso, pero vamos a ver. Pero vamos a ver unha cousa. Pero como vou caer de cabeza desde ali arriba? Se quere, poñemos unha colchoneta abaixo. No. Non? No, Supongo... no, vas sin colchoneta, Pepe. Home, se a teña comprada tamén. Pepe. No, vas a usar la colchoneta. ¿Ves? A colchoneta non estorba, poñen ali. Non lle poñas colchoneta, el vai así a pelo. Poña, eu tiro mo ao lado dela, polo menos. no, Non caio encima, pero home, ela parece que me anima un pouco. Bueno, Non che terá a colchoneta. Imos mal de tempo, E digo, así que... digo unha cousa, perdón. Sí. E estas escenas nas debía facer el? Oye. Pero ti estás todo, como vai facer? Por ti me está cariño, como voy a arriscar esta cariño? Pois Tom Cruise fai as escenas peligrosas. É verdad. Tom Cruise, que hai que subir ao helicóptero, sube el. Que hai que subir á moto, sube Tom Cruise. E cousas moito máis peligrosas. Como que? Como ir 2 veces ao ano hormiguero. Eso sí que é peligroso de carácter. Para que un coche, tío. Non, eu non me tiro de No, cabeza claro. polas escalas. No, porque os actores queredes papeles cómodos. Mira cando fixo Javier Bardem de Ramón San Pedro. Claro, o cómodo, estás ali deitado tranquilamente. Claro, van ao cómodo, claro, normal, non digo. Bueno, Pepe, vai que xa está ali. Pepe. Vamos, Pepe, que esta xente non ten todo o día, veña. sí, pero chámame para tirarme aí de cabeza. Se fora para unha escena de sexo, aí non me chamen, que levas un porrazo na cabeza en calquer momento. A ver, Pepe. Xa vou. Veña. Espera, vou.
Bueno, teno claro, verdade? Me explíqueme outra vez por si acaso. Vale, repítolle. Dime. Vai estar vostede arriba de todas das escaleras. Mira onde estaba a chaqueta. Levaba buscando toda a tarde, mira onde está a chaqueta. A ver. Dime. Repítolle. Sí. Vostede vai estar arriba das escaleras. Ali arriba, Sí, ben. Ímolle pegar uns tiros, uns disparos. Claro. Sí. E vai caer de fuciños pola escaleira abaixo. Sencillo. É fácil, Pepe. Na teoría é preciosa. Na teoría isto é precioso. Claro. Veña, vou para logo. Dale, Vale. veña. Chao. Hasta lunes. Come on, Pepe. Vale, todo equipo preparado, todo el mundo prevido. Imos ensayar. Aquí. Perfecto, Pepe. Moi ben, pois ensayamos. 5, acción. Perdón. Non fixen ben o playback dos tiros, non? Pepe! É que é playback. Pero por que non caes? Porque non me deron. Vale, moi ben. Damos outro que? Imos repetir o ensayo. Todo o mundo prevido. Unha cousiña así, dígame. pequeniña. Por que non fan como que... Pium, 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 sabes? De verdad. De verdade. Que lle peguen tiros aí de verdad para que caia. Aforrámonos Que ten que quedar ben, porque o meu non vai quedar así. Vale, pois imos gravar xa, Pepe. Directamente. Sí, imos gravar xa. Gravar, Pepe! Sí, imos rodar. Póñese, por favor, o traxe. Póñese o traxe, vale? Todo o equipo prevido, vale? Pero ese é o seu traxe de Spiderman. É que foi, parece que foi Dios. O pijama que traía hoxe por debaixo da roupa. É que é moi friolero. Pepe! Vamos! Atención! Silencio todo o mundo. Imos rodar. Silencio. Previdos. 5, acción. Que realista. Pepe! Pepe, estás ben? Pepe, que levastes un hostion bo, Pepe! Ai, Dios mío, estás ben, non? Ai, Dios mío, asusteime, por un momento. Quedoulle ben, quedoulle ben. Quedoulle... Pepe! Moi ben. Estás ben? Estás ben? Que pasa? Son dúas pezas de diva. Estas dúas son de diva. Este é de baixo. Então, ponlle cun rotulador, ponlle de baixo para que me poñan de baixo. Vas. Vale. Imos repetir. Xa lle dixo como a primeira non vai quedar,